O programa foi presentado polo párroco José Ortoño, que estivo acompañado polo alcalde Santiago Freire, os concelleiros Marisol Villar e José Pérez, polos representantes das confrarías, así como tamén pola autora do cartel anunciador das festas, Raquel Vieites. Primero, tenemos una nueva imagen, que es la imagen del resucitado, y una nueva cofradía. Segunda novedad, exposición de carteles de la pasada edición del concurso de fotografías que se van a exponer en la capilla de San Bernardo. Tercera novedad, concierto de saetas y música sacra, que será víspera del Domingo de Ramos en la iglesia de San Martín. Y cuarta novedad, procesión del resucitado, que saldrá el domingo de Pascua desde la capilla de San Bernardo, cruzando el casco hasta San Martín. A nova imaxe de Xesús resucitado bendicirase o 4 de marzo. Ese día inaugurarase tamén a exposición de fotografías e o sábado, véspera de Domingo de Ramos, celebrarase o concerto de saetas a partir das 8:30 na igrexa de San Martín. Pola súa banda, o alcalde destacou o especial significado destas festas este ano. Atopámonos ante unha Semana Santa dotada dunha simboloxía especial, dado que este ano conmemórase o 850 aniversario, como xa aquí se comentou, da Carta Pobra, da declaración de Noia como vila, e, por tanto, pois todas as actividades e todos os eventos que se desenvolvan ao longo do ano teñen un especial significado e, como non, tamén pois esta Semana Santa. Haberá en total sete procesións, e o cardeal arcebispo emérito de Sevilla, Carlos Amigo, fará de pregoeiro o domingo de Pascua. Sumarán este año un total entonces de siete procesiones. El domingo de Ramos, que hay dos procesiones, una por la mañana y otra por la tarde. En la procesión de la tarde, esa procesión que sale del convento de San Francisco, cuenta este año con un pregonero excepcional, que, como está ya anunciado, es su excelencia el cardenal arzobispo emérito de Sevilla, don Carlos Amigo. Ao final do acto, Raquel Vieites recibiu tamén un cheque de 200 euros por gañar o concurso fotográfico para ilustrar o cartel destas festas. A gañadora dedicoulle o premio á súa nai falecida.